Gracias, presidenta. Bo día a todas e a todos. Bo día, señor conselleiro. Ben, teño que empezar por felicitarlle pola súa intervención. Foi unha gran demostración de como se fai propaganda, como se vende a nada e como se intenta enganar a poboación e utilizar os orzamentos para facer propaganda electoral. Realmente foi unha intervención que eu calificaría de patética e de regresiva e enganosa. Pero teño que empezar por confesar tamén que chego a este debate de orzamentos cun ánimo ben distinto que tiña cando se deu o debate do Estado da Nación ou, como vostedes lle chaman, o debate de política xeral. Daquela estaba ilusionada con unha candidatura galega única que reunise a esquerda e o nacionalismo deste país. Estaba segura de que se así fose poderíamos derrotar as políticas neoliberais do Partido Popular, acabar as políticas austericidas que condenan a maioría social á pobreza e que a levan condenando o sufrimento durante todos estes anos. Moita xente do común veu posible o soño da maioría social deste país que sofre acatío os problemas. Moita xente inda soña con dar remate ao arrésime podre que esmaga a ciudadanía e que a ruína destrúa a nosa nación. A unidade de acción entre as organizacións, plataformas e ciudadanía que decidimos defender non foi posible. Minorías partidistas, sectarias e pitoñas dos seus espazos que remataron finalmente en dúas candidaturas foron quen de impoñerse o sentido común de maioría para a alegría dos partidos do réximen, dos novos e dos vellos. Pero cómpre mirar para adiante e sobrepoñerse a frustración por moi fundada que sexa. Non vale agardar as eleccións autonómicas de dentro dun ano. As necesidades da xente e as esencias do país non poden agardar. Debemos evitar que da frustración se beneficie o réxime que representa o Partido Popular, Ciudadanos e a cúpula do Partido Socialista. A cidadanía galega está viva e loita contra as políticas do réxime cando as traballadoras e os traballadores defenden os seus dereitos, cando defenden os sectores productivos a nosa terra. Dende 1972 ata nunca máis, pasando polas loitas labregas, as folgas xerais, a defensa da sanidade do ensino público, en a loita das preferentes, nas loitas polos tratamentos da hepatitis C, na loita polos dereitos dos emigrantes retornados e en tantas outras loitas que demostran que Galicia non se rende. Este é o escenario no que se van a aprobar estes orzamentos propaganda. O electoralismo que denuncian todas as emendas de devolución é verdadeiramente a diferencia entre o proxecto de orzamentos da 2016 e o dos últimos tres anos. Dende os recortes dos anos anteriores, que foron máis alá incluso do que impuña o teito de gasto, mudaron as previsións pesimistas que justificaban os recortes en previsións optimistas e o 363,2 millóns de euros da liquidación do orzamento 2014 ata se saltan o teito de gasto fixado para as comunidades autónomas no 1,8%. A Xunta presenta un orzamento con un incremento do 4,3, máis do dobre, pero como estamos en ano electoral e o Goberno do Estado fixo no mesmo neste ano 2015, non lles vai decir nada. Non vou entrar nun análisis polo miúdo dos orzamentos porque recoñezo a miña incapacidade para entender todas as partidas orzamentarias con nivel de detalle que precisa e porque para facer chapuzas inútiles se hasta o Partido Popular. Por iso, non presento emendas ás seccións pola imposibilidade para atendelo, pero tamén porque ata certo punto dumido que o Partido Popular acepta as emendas aos orzamentos dirixidas a políticas que melloren os servicios públicos investindo zonas infraestructuras imprescindibles ou protexendo a infancia para que non se volvan a dar casos como o do Colexio Infanta Elena de Monforte, que deben interromper a súa labor de integración por non adicar a Xunta unha partida económica mísera en comparación con calquera
das comisións ilegais que se disipan nos fondos que disipan os fondos públicos en calquera dos tratos de favor ás empresas amigas que están sendo investigadas nas múltiples operacións nas que comeza a aflorar a súa corrupción. Apoyarei as emendas dos grupos da oposición que defendan as políticas que este país necesita, o que fai falta saber é se o Partido Popular está disposto a escoitar ou vai seguir na súa liña. Limitareime a xustificar a emenda que presentei a totalidade de devolución ao proxecto de lei de orzamentos da Xunta de Galiza para o ano 2016. Como xa dixen, son os orzamentos feitos para o ano electoral, con medidas puntuais que ademais non contan coa garantía do seu cumprimento en 2016. Xa estamos acostumados e acostumadas ao incumprimento dos orzamentos por parte do Goberno Feijóo. Non son os orzamentos que precisa Galiza neste momento, despois de 7 anos do goberno austericida de Feijóo. Priorizar e intervir con eficacia en dos orzamentos da Xunta para recuperar a actividade económica e favorecer a creación de emprego, fixar poboación xunto coa protección dos grandes prexudicados pola crise non son as prioridades do orzamento que nos presentan. En relación ao Producto Interior Bruto, segundo os datos feitos públicos polo INE, Galiza sitúase como a terceira comunidade onde máis descendeu a actividade económica entre o 2010 e o 2014, cunha caída media anual do 1,1% frente a unha caída media do Estado do 0,6%. Respecto ao emprego, dende 2009 destruíronse 143.000 postos de traballo, dos que 37.000 eran empregos industriais. A tasa de pobreza ou a poboación de risco en exclusión social medrou debido ao desemprego e á precariedade laboral. 153.000 persoas asalariadas en Galiza sobreviven por debaixo do limiar da pobreza, con salarios mensuais inferiores ao salario mínimo interprofesional. Descendeu o número de habitantes como consecuencia do crecemento natural negativo debido á elevada idade media e da falta de nacementos provocada pola forte migración da poboación máis nova ante a falta de expectativas laborais. Empobrecemento da clase traballadora, dose das pensionistas, dose das funcionarios, da mocedade, dos gandeiros e gandeiras, da xente do mar e das mulleres. Este é o resultado da política orzamentaria practicada pola Xunta como solución á recesión económica e que agora nos venden como un triunfo das súas políticas, aplicando máis e máis austeridade no canto a desenvolver políticas anticíclicas para amortiguar a recesión. Para estes orzamentos pinta un escenario macroeconómico axeitado ás necesidades do gasto electoralista que queren facer no ano das eleccións. O medre do 2,5% do Producto Interior Bruto fúndano na chega da demanda interna cun cálculo sobre o aumento do consumo nos fogares que dificilmente se corresponde con nivel de desemprego ou coa política de baixos salarios e precarización do emprego que teñen en marcha. O obxectivo é gañar as eleccións. Por iso toma medidas propagandísticas tan inútiles como inapropiadas, como por exemplo baixar os impostos directos ou o cheque bebé, que só eluden adoptar políticas que garantan a medio prazo a recuperación da poboación e fomenten a natalidade. Pero ademais este cheque bebé só será para aqueles nenos ou nenas nacidos a partir das 12 da noite do 31 de decembro. Aquel que nazca 23 horas 55 minutos, ese neno non ten necesidades que cubrir. Ese neno non ten ningunha necesidade. A data está marcada. De aí a propaganda, porque podía ser que se empezase a abonar a partir do 1 de xaneiro, pero fose para todos os nenos e nenas menores dun ano. Non. O nivel de propaganda chega a tal altura que será só para os nenos e nenas nacidos a partir de xaneiro. En resumo, uns orzamentos para seguir gobernando, para seguir servindo os seus amos, as empresas do IBEX 35. Das reformas impositivas previstas nestes orzamentos, dicir que, en primeiro lugar, non é o momento de reducir os ingresos públicos cando as necesidades sociais son dunha magnitude descoñecida na historia recente. En segundo lugar, son medidas que agravan a regresividade do sistema impositivo, xa que aos impostos e aos impostos directos os que se lle aplica rebaixa, beneficiando sobre todo, como sempre fai o Partido Popular, as rendas altas dentro dun modelo fiscal xa escandalosamente regresivo.
Da igual que se amplíen os tramos, cando a porcentaxe que se aplica non exista e sigue beneficiando aquelas rendas que máis pagan. Non hai unha correlación entre os salarios, os ingresos e a aplicación do IRPF. Pura propaganda que non vai a solucionar a vida das persoas máis pobres, a vida das persoas máis vulnerables, pero sí vai a beneficiar o consumo dos que xa máis teñen. Quizá por eso, no comercio, o único comercio que non baixa é o comercio de produtos de luxo. Ese é o comercio que non baixa. E me parece, non sei xa nin como chamalo, pero creo que polo menos inapropiado, que vostede veña aquí a falar do apoio ao comercio de proximidade cando todo o apoio a comercio está dedicado ás grandes multinacionais que se asentan nos grandes centros comerciais e están vostedes aniquilando o convenio de comercio de proximidade, que é o comercio que crea emprego estable e non ese comercio de emprego eventual e a tempo parcial que empobrece a clase traballadora e, sobre todo, as mulleres, que é o número de persoas que máis traballan neste sector. Por outra parte, este tipo de medidas fiscais contribúen ao adelgazamento do sector público, principal objetivo deste goberno. Está claro que a súa aposta non é a defensa do sector público, sino a privatización do sector público. E para privatizar o sector público, o primeiro que están facendo é destruir o sector público para que as empresas privadas se beneficien do gran negocio que supoñen, por exemplo, sanidade, ensino e servizos sociais. E o problema demográfico, sin adelamento do despoboamento do rural e das vilas, pretenden atallalo co cheque bebé de 100 euros. As dúcias de miles de mozos e mozas que emigraron durante estes anos, o traballo precario ou as persoas desempregadas de longa duración e, polo tanto, sen prestación, as traballadoras e traballadores pobres, para o PP non teñen nada que ver co despoboamento e os baixos índices de natalidade. Un repaso á distribución do gasto permite darse conta con certo detalle do proxecto dos orzamentos. En canto ás actuacións de carácter xeral, o orzamento previsto medra un 13,3%, destacando neles os 8 millóns destinados ao proceso electoral previsto para 2016. O Partido Popular, na súa liña de autonegación de identidade, non incrementa o orzamento destinado á normalización lingüística. Manténse nos mesmos termos que en 2015, cando todos os estudos están a dar a voz de alarma sobre a situación de desprotección que a lingua galega está a sufrir en relación coa Liga Castelá e a perda de galegofalantes. Descende o orzamento destinado á protección civil nun 28,5% e as transferencias aos consorcios provinciais contra incendios se manteñen. Pero eso sí, mañán virá o vicepresidente a vender o plan de xestión integrada de emerxencias. Terá que explicar con que cartos se farán as labores de prevención, coordinación e a dotación suficiente de personal, material e a formación que se lle vai a impartir. Terá que explicar como vai asumir o persoal de SEAGA unha reclamación que entra dentro dese plan de mellora dos empregados públicos e que vostedes nin nomean. Pero eso sí, non tendremos helicópteros, non tendremos medios, non tendremos persoal, non haberá bombeiros forestais, nin haberá un corpo especializado para atender os incendios forestais, pero imos ter dous drones. Con iso, según parece, a Xunta pretende solucionar todo. Propaganda. Así, unha das iniciativas estrela que nos acaban de presentar é precisamente o aeródromo de Rozas. A Xunta está, dende logo, pois moi volcada neste sector. Non se sabe se con fins civiles ou con fins militares, pero o interés está claro.
En protección e promoción social, o orzamento para a renda de inclusión social de Galiza medra un 10,6%, non porque vaya a subir a cuantía para mellorar a calidade de vida das persoas que a perciben, sino polo incremento da pobreza. Non se reflite nos orzamentos a anunciada implicación da Xunta para mellorar a conciliación da vida laboral, persoal e familiar, moi de acordo coas súas políticas de natalidade. O cheque bebé sustituye a conciliación, claro, sin esquecerse das casas niño e desas medidas que, dende logo, prometen de verdade grandes avances. Inda que máis crítica merece o orzamento en relación á violencia de xénero, deixando claro que para o Partido Popular a violencia contra as mulleres non é unha prioridade nin siquiera en ano electoral. O orzamento destinado á promoción de emprego acada, como decía o conselleiro, os 210 millóns de euros, a todas luces insuficiente para facer fronte á situación de desemprego e precariedade laboral que sufre Galiza en todos os seus sectores productivos. O total de persoas sin traballo é de 222.092 persoas. Destruíronse 143.000 empregos dende o ano 2009. O paro de longa duración sitúase en torno a 154.000 persoas. Só unha de cada cinco persoas desempregadas galegas cobra a prestación por desemprego. O pouco emprego que se crea é temporal, a tempo parcial e moi ligado ao sector servicios e, polo tanto, a excepcionalidade. De que se gaban vostedes? Cal é o seu logro en emprego? Dende logo, hai que ter moito valor para vir aquí a falar dos avances que logrou este goberno dende o ano 2009 e durante esta legislatura. Está claro que con estos orzamentos o camiño da recuperación do emprego e a creación de emprego industrial non será posible nesta legislatura. En canto ao emprego público, dende logo, merece unha gran crítica que, por un lado, nos veñan a falar de recuperación, de baixar os impostos, porque xa hai cartos, non hai problema para facerlle fronte ás necesidades máis inmediatas da sociedade galega, pero son incapaces de comprometerse a devolver o que lle quitaron, o que lle usurparon os traballadores e traballadoras públicos, e agora veñen aquí a falar dos dereitos que se llevan a devolver como si fora un regalo que lle fai a administración. E cando non se fala de devolverlle as cantidades a debedadas durante todos estes anos. Dende logo, nunca mirei a ninguén defender un... Non quero decilo, pero realmente un roubo os traballadores e as traballadoras públicas como unha medida de orzamentaria de beneficio, como se non o mereceran ou non fora algo que se lles debía. O aumento dos orzamentos en sanidade e educación non son suficientes tampouco para os investimentos nestas dúas áreas fundamentais para a sociedade en xeral. Para que se recupere destos anos nos que se aplicaron as súas duras políticas de austeridade. Resulta difícil comprender que non se incremente o orzamento da atención primaria, insistindo a Xunta nun modelo sanitario centrado na atención especializada, abandonando definitivamente o plan de mellora da atención primaria. Van vostedes contra a corriente, porque solo pensan nos titulares, porque non lles importan as políticas a medio e longo plazo que realmente den solución aos problemas estruturais deste país. Vostedes solo pretenden titulares para conseguir o voto nas eleccións estatais deste ano e, fundamentalmente, nas eleccións autonómicas do próximo ano. Pero non pensan, desde logo, en como se melloraría a atención sanitaria deste país e, evidentemente, non pensan en nada
na situación de necesidade extrema en servicios sanitarios que ten o noso medio rural. En educación resulta incomprensible a falta de compromiso coa educación, cos mestres e amestras, coas ampas, cos nenos e coas nenas, sobre todo cos nenos e nenas con necesidades especiais despois do aumento de queixas que tivemos coñecemento ao longo de 2015. Tampouco hai medidas para mellorar a atención para os nenos e nenas en institucións. Non hai ningunha medida para garantir a calidade de vida desos nenos, para garantir que as institucións sean o último recurso e que haxa outras moitas solucións que melloren a vida desos nenos e nenas, como, por exemplo, vivendas tuteladas, para que esos nenos e nenas vivan en ambientes familiares que melloren a súa integración social. Pero eso tampouco é un problema para a Xunta de Galiza. En relación á aposta do Goberno pola I+D+I, non se ve reflectida nestes orzamentos, polo que entendo, seguirás apostando pola iniciativa privada, é dicir, por abandonar a investigación pública e renunciar a equipas de investigación estables na Administración. Dentro da industria, enerxía e minaría, o que máis medra é o programa de eficiencia enerxética e enerxías renovables destinados ao fomento da biomasa. O resto das enerxías renovables seguen sen contar co apoio da Xunta máis alá da propaganda. Os investimentos para a dinamización económica do medio rural non pasan de ser meras subvencións a empresas privadas para a explotación forestal, desatendendo calquera outro sector económico relacionado co mundo rural. En resumo, estamos ante os orzamentos electoralistas que buscan grandes titulares na prensa e se rin das necesidades e penurias do pobo galego con medidas prepropaganda. Pero non esperaba outra cousa. Son os orzamentos do Partido Popular, do Partido do Prestige, de Angrois, de Irak, o partido amigo dos que provocan xenocidios en Afganistán, Irak, Libia, Palestina, Siria e moitos países de África. E cando uns belgas e franceses, nacidos e criados na discriminación dos barrios pobres das urbes europeas, fan un brutal e noxento atentado en París, a resposta é bombardear a poboación civil siria. Por iso, repito, cómpre mirar para adiante e sobrepoñerse á frustración para impedir que en base ao medo impoñan o Estado policial e a miseria que estes orzamentos queren impoñer. Nada máis, moitas grazas. Grazas, señora Martínez. Para a defensa da señora...